Boa tarde. Imos ir comezando coa segunda conferencia do día. Para iso contamos con Alba Díaz Seada, que foi investigadora postdoctoral no Laboratorio de Estudos Rurais da Universidade de Lyon II. Tamén formou parte do programa de Estudos Agrarios da Universidade de Yale. Na actualidade, a súa labor como investigadora Ramón y Cajal desenvolvena na Universidade de Santiago de Compostela. Pero non queremos quedarnos simplemente no currículo, que non é pouco, evidentemente, porque consideramos que unha das voces que amosan, que reflicte moi ben as proximidades existentes entre o campo da filosofía e da historia. Na súa obra podemos salientar algúns títulos como Mudar en Común ou Unha historia pequena da Galiza rural, que, por certo, podedes mercar aí fora, hai uns cantos exemplares, se non se escotaron xa, debería velos. E nada, na súa obra, como dicía, podemos atopar un diálogo no cal se trae a terra o mundo conceptual. Podemos atopar elementos clave, pois como a hexemonía de Gramsci, a idea do colonialismo interno, unha visión crítica da teoría da modernización, tamén o papel que xoga a cultura dentro das sociedades en transformación como unha ferramenta de resistencia ao cambio, en definitiva tamén enfoques de xénero. E todo iso para levarnos ata o mundo pedestre, o mundo de a pé, onde nos atopamos cos protagonistas de toda esta historia, de todo este relato, e a través de fontes históricas, a través desa investigación que leva a cabo sempre ardua, pode chegar realmente a onde están eses relatos, esa memoria. Así que, sen máis, darlle as grazas encarecidamente por aceptar o convite da aula, Castelao, e cedolle a palabra para que comece coa conferencia titulada Por ti, pan, comunidade e desigualdade na Galiza rural, 1936-1986. Grazas. Moitas grazas, Ismael. Escoítase ben? Moitas grazas á Aula Castelao de Filosofía por convidarme a participar da edición desta Semana Galega de Filosofía e por todo o traballo que levan desenvolvendo hai xa varias décadas. Gracias tamén a todos os que estades aquí esta tarde compartindo este espacio de sombra. Na intervención de hoxe eu propoñía, falaba con Ismael ao momento de pensala, hai un pouquiño de eco ou escoitamos ben, si? Ben. Pois iso, propoñía realizar un achegamento á transformación social que sufriu a sociedade rural galega do tempo da ditadura franquista e do cambio de réxime político nunha dobre dimensión desde a comunidade e a desigualdade, pero tomando como elemento articulador o alimento, que non vai ser estudado en sí, canto como vía de ir seguindo esa fonda transformación. Comezaremos polo pan, que amainou unha fame desigualmente repartida. Seguiremos polas tensións entre o trigo e a erva, promovida para alimento dun gado que vai ir perdendo o nome pouquiño a pouco. E finalizaremos polos significados dun autoconsumo persistente. Na distribución, na produción, na distribución, no consumo do alimento está o comunitario e tamén están as diferenzas e as súas mudanzas e o distingo. De maneira que iso, o obxectivo da fala, que se vai organizar nestas tres partes, é reflexionar conxuntamente sobre un tempo de transformación labrega, campesiña, social en xeral, no que as comunidades rurais, como adiantaba Ismael, modularon e resistiron un cambio que atinxiu a súa existencia mesma.
E boa parte do que vou comentar hoxe aquí está recollido tamén por escrito nesas dúas obras que el citou, así que pódese atopar contextualizado en algúns apartados deses dous libros. Antes de entrar así paseniñamente neses tres grandes momentos nos que imos organizar esa transformación da Galiza rural que temporalizamos orientativamente de 1936 a 1986, quería explicar o título. Por ti, pan, casei con cara de can, se pan tuveras, casaras con quen quixeras, é un diálogo que se establece, poderíamos pensar nunha parella, nun home e nunha muller casados sentados á mesa, ou poderíamos pensar nunha muller que vai á casa do pai e o pai pregúntalle, bueno, como che vai, miña filla, agora que estás casada, como te trata o teu home, e a filla dille, bueno, meu pai, cada vez que nos sentamos á mesa, dime, por ti pan, mirando o home ao pan, non? Casei con cara de can. Dille o pai, bueno, pois a próxima vez que che diga iso, tú tranquila, e respóndeslle, se pan tuveras, casaras con quen quixeras. Eu non o sei contar ben, este é un conto da abuela Rita, que escollín para titular esta intervención porque de alguna maneira condensa á vez a centralidade do pan, respecto da cal por veces é difícil tomar consciencia en algúns dos nosos contextos, pero tamén condensa a relación, o vínculo que entretece unha realidade que está feita polo económico, o social, o cultural, o político, todo a un tempo, porque o pan de alguna forma condiciona a organización social que decidimos ou se nos impón para organizarnos, que é desigual e a que damos sentido dun xeito culturalmente determinado. Non? E decía eu neste resumo ou anticipo do que van ser estas tres partes da intervención que íamos comezar polo pan, pero en realidade deberíamos comezar pola fame, aínda que tal vez sería máis atinado comezar polo porqué da fame, non? E, por tanto, resultaría máis xusto ou máis rigoroso comezar polo exterminio. Comezar por un golpe fascista cuxo fracaso relativo deu inicio a unha guerra de exterminio na que asentará un réxime de excepción capitalista, a ditadura franquista, con un claro carácter contrarrevolucionario que empeza xustamente por liquidar as políticas reformistas republicanas e tamén liquidar, anular, exterminar os distintos proxectos revolucionarios que se foron desenvolvendo ao longo e ancho do territorio, sobre todo durante o tempo da guerra. Un réxime de excepción que respalda ou quizáis restaura ou impón unha forma de organización social determinada ou, se queremos, unha forma específica de repartir desigualmente a terra ou o pan. De feito, antes de rematar a guerra, xa se materializou o que ia ser logo unha política económica de vocación autárquica propia da posguerra na regulación dos prezos dos produtos e dos factores de produción, comezando polos máis básicos. En 1937 creouse o Servicio Nacional del Trigo na área controlada polo bando fascista. En 1939 a Comisaría General de Abastecemento e Transportes, en 1940 a Fiscalía de Taxas e en 1941 a Junta Superior de Precios. Unha vez xa institucionalizada a ditadura, vaise institucionalizar tamén o racionamento, a fame, pero tamén a especulación e o acaparamento. A legislación protexe as grandes propiedades e favorece activamente
o lucro no mercado negro para os grupos favorables ao regime, parte da Igrexa, parte do exército, parte dos industriais, parte da clase propietaria. A memoria do extraperlo, polo tanto, non é igual para todos, non todos os extraperlos son iguais. Tampouco é igual a memoria da fame, que, como adoito dicir, a memoria daquel tempo sempre recorda desigualmente repartida. É tan forte e sólida a memoria da fame como a desigualdade nesa fame que non era homoxénea. Unha das persoas informantes a que recorrín ao longo destes anos contábame que ela fora a votar en contra da República e perdera. O seu home tuvera que ir á guerra, tuvera 26 meses na guerra, tuvera sorte, topoulle unha bala con sorte. E despois acabouse a guerra, contábame esta informante, empezouse a mundial que lle chamaban a europea, pasouse necesidade, moitas persoas que non labraban o suficiente pasaban necesidade de comer porque ao non labrar o suficiente, os que labrábamos alleo quedábanos o maíz para comer, as fabas e as patacas. O trigo era para pagar a renda e para sementar. E despois da guerra aínda se pasara máis mal, comendo máis mal, os que non labraban, ca nos anos da guerra. Nas palabras desta informante, como nas da maioría, xa está recollido o principal réxime de cultivos, as principais labranzas, a clara memoria de que o trigo era para pagar a renda, a clara diferencia do que implicaba labrar alleo e a claridade tamén en que a fame non foi igual para todos. Contábanos outra informante, cocíase unha fornada, ao mellor botábache 8 días cocida, había quen cocía para 15, depende, se tiña moita xente para comer ou para traballar duraballe menos, se tiña menos xente duraballe máis, e comías aquel panciño que te consolaba, que non pasabas fame, unha taciña de leite de vaca con aquel panciño de mestura, cando non era de maíz só, porque o trigo había que levarlo aos amos. E non era infrecuente comezar o día con un pouquiño de auga quente con pan ou, quen podía, un pouquiño de leite con pan, e logo ir a traballar. Por tanto, o trigo era para pagar a renda, o trigo entra en carros cheos nas casas dos ricos, pero o pan marca tamén diferenzas entre os propios pobres. A fame imposta na posguerra, extrema, diría eu, transforma as desigualdades de clase que atravesan as comunidades campesiñas. Medran uns, como decíamos hai un momentiño, adeptos e revistas, maiormente propietarios acomodados, industriais, igrexa, exército, purgan os contrarios. Acentúanse as diferenzas e ao tempo mantéñense ou quizáis se reforzan lazos ou formas de reciprocidade comunitarios xustamente para facer fronte a esta situación de extrema violencia e empobrecemento. Formas de reciprocidade comunitarias que van en contra dunha crecente outra forma de estar no mundo máis vinculada a un lucro que pouquiño a pouco vai ir engolindo o costume así é todo, que pasa pola sobrevivencia a base da explotación da forza de traballo. Para recordar estes lazos de solidariedade comunitaria, sempre traio as palabras doutra informante que recordaba naquel tempo da posguerra todos os días, na súa casa, que era unha das tantas casas de labranza de portas abertas,
acollíase a xente, que viñan moitos pobres pedir, e había que era así, había que darlles a cea, e dormían nunhas mantiñas, por exemplo, onde estaba a erva para dar ás vacas. E dormían ali pola mañá, levantábanse e marchaban. Unha nena acolleuse porque a mai tiña 3 ou 4, era moi pobre, andaba traballando por un lado e por outro, e deixouna ali e criouse ali como a nos outros. Iba á escola, chamaba as vacas, ata que tuvo 13 ou 14 anos e foise servir. Antes acollíanse moitos nenos que andaban uns pañeros vendendo polas portas cuns fardos ás costas e tiñan nenos, e ali tamén se criou outro, vivían por aló arriba, tiñan unha bodeguiña que non era nada que tivese que ver co viño, senón unha vivenda de humildes condicións, e andaban vendendo, tiñan os fardos ás costas e andaban polas casas, e se tiñan nenos pequenos tiñan que deixalos que non os podían levar. E aló criouse nesa outra casa criouse outra, cando medraban, se valían para poder andar, xa os levaban. Eses pañeros eran da provincia de Pontevedra, pero viñeron vivir aquí neste caso é algún lugar da Mariña de Lugo. Eran varios matrimonios, tiñan unha mula, criouse outra nena tamén, doutra veciña que tiña 3 ou 4, esa nena acobouse indo para Madrid. E xa en vida dos abuelos da nosa informante, é dicir que isto non era algo que aparecera de repente no tempo da posguerra, senón que era unha práctica que viña de tempo atrás, criaron ese outro neno que che digo, que tiña outra irmá que mandaron para Buenos Aires. Quedaron sen pai e sen mai, el andaba do obreiro onde o chamaban. Como éramos moitos, dicía esta informante, nunha casa de moitos fillos que ademais, como acabamos de ver, acollía a moitos nenos, como tamén facían outras casas de arredor, moitos para traballar e moitos para comer, collíamos terras das nosas e máis terras arrendadas. Botábamos trigo e collíamos pan case para o ano. Ao primeiro non, pero xa cando esta informante era mociña, collían pan case para todo o ano. Antes poñíase algo de maíz, mesturábase con un pouquiño de trigo, a min ese pan gustábame no leite porque apousaba, era máis pesado. No caldo non me gustaba nada. Antes cocíase na casa, cocían para 8 ou 9 días, e había un banco no corredor e poñíano ali ata que se ia acabando. Vemos que aquí esta nosa informante toma como referencia o pan para case todo o ano, marcaba unha boa casa de labranza naquel momento. Unha casa boa que case era capaz de ter pan para todo o ano. Na Galiza, as mais das familias labregas accedían á terra en regime de arrendamento, a parcería ou propiedade. A terra, quen a posuía, quen tiña dereito a traballala, era, diría eu, o elemento organizador principal nunha sociedade na que señoritas e señoritos, donos dos lugares, vían abrirse aqueles portalóns para deixar entrar os carros cheos de trigo. Neste tempo que estamos percorrendo, aínda non deixamos de situarnos no tempo da posguerra, aínda que isto que acabo de decir pode aplicar ao primeiro terzo do século XX, neste tempo, amos e amas, ricos e ricas, foron preparando aos fillos para cargos e ocupacións prestixadas nas capitais. Algúns labradores abastados viraron traballadores ricos, a maioría das casas, pouquiño a pouco, e máis aínda nas décadas posteriores, foron conseguindo algunhas terras en propiedade, pero necesitaban arrendar outras para poder labrar o necesario para reproducir a súa vida material, axudándose do gado, moitas veces posto a medias co patrón, e apoiándose no sustento do monte común.
Para a maioría, a labranza da terra non garantía a autosubsistencia, de aí que houvese que recorrer ao traballo a xornal de mulleres, homes e crianzas. Por iso, tal vez non sería desatinado sintetizar que a inserción crecente da Galiza no capitalismo contemporáneo, sobre todo avanzando o século XIX e entrando o século XX, traduciuse fundamentalmente na sobreexplotación da forza de traballo, particularmente das mulleres e crianzas, particularmente das mulleres e crianzas, porque esa inserción dependente da forza de traballo labrega no país tamén pasou por unha migración masiva que entre finais do XIX e o primeiro terzo do século XX foi maiormente masculina. Aquelas pequenas, aquelas crianzas, dende pequeniñas, traballaban a terra, labraban trigo, maíz, patacas. Traio aquí a voz doutra das informantes, a que teño recurrido máis de algunha vez, que nos falaba ela na súa casa sempre traballara en lugares arrendados. O mes de maio botábamolo todo collendo no monte. Levantábanse ás 6 da mañá e iban a irmá e máis ela, íbamos as dúas porque a outra irmá andaba cosendo, porque as mulleres non só labraban a terra nin iban ao monte, senón que ian coser, ian servir, ian de criadas, ian a conserva, ian descargar nos barcos, nas minas. Neste caso, dúas das irmás iban coller ao monte, outra quedaba cosendo, íbamos cada rabaño de xente, saíamos ás 6 da mañá da casa, panciño sempre nos lo deron de trigo, bon pan. Non chegaba a nada o que collíamos nosoutros. Costoulles moito caro a vida a meus padres e nosotros traballábamos dende nenas. Eu podía ser máis, aínda fun algo á escuela, traballábamos na terra, recollíamos o fruto, segábamos, andábamos de obreiras cando nos chamaban, levábamos feixes de cada usa ás costas desa leña que arde, desas xestas que ardían e despois secaban, ían por elas moi lonxe a feixas desde a vila ata a casa con 2 ferrados de trigo ao lombo que non había ningún pousadoiro no camiño. Aquel monte ao que ia esta nena coa súa irmá cavar e coller o molume, que era o soporte do sistema de policultivo da agricultura galega, foi obxecto prioritario dunha das políticas principais do réxime ditatorial para o agro no tempo da posguerra, que foi a execución da expropiación do monte comunal e a súa reforestación forzada. Esa expropiación do comunal, que pasaba pola publicación dunha lei e o establecemento dunha lei hipotecaria en 1946, pola cal os concellos podían inscribir no inventario de bens municipais todos os montes da súa demarcación e procedían a facer un convenio entre o patrimonio forestal do Estado, os concellos e as deputacións, negando, digamos, o recoñecemento da propiedade e do uso ás comunidades de veciños, non? Esa expropiación do comunal xustificábase naquel momento apelando ao obxectivo de autoabastecemento en madeira e derivados, especialmente celulosa con orientación industrial. Como é coñecido, a Galiza era o territorio do común, montes veciñais ou en mancomún, nos que o uso estaba ligado á vecindade, montes de varas ou de voces ou abertais, cun uso máis ligado a determinadas casas, a incomprensión deste común ou desta forma de propiedade viña de moito atrás, pero será agora, durante a dictadura en que poida executarse esa expropiación efectiva dos montes comunais, non? Neste caso, como en todas as políticas que imos mencionar,
non se van levar adiante sen resistencia, non? Este tipo de leis fan que usos que eran consuetudinarios, como ir coller o molime, como ir coas cabras, viren, tornen, se convirtan en delitos. Por suposto, va a encontrar con diferentes formas de resistencia. Houbo enfrontamentos directos entre a veciñanza e os forestais. Foron moitos os piñeiros que recén sementados que amenceron coas raíces ao sol, porque esa expropiación e reforestación forzada que finalmente se executou incidía, digamos, nun elemento fundamental na organización agraria desa economía de policultivo e pluriactividade, non? Entón, aquel monte sufriu unha das principais políticas do franquismo da posguerra. A irmá que iba con ela ao monte leváronlle aos amos para Buenos Aires. Tamén para ela fora unha das nenas que nos mencionaba a anterior informante, e outra fora máis adiante para Madrid. Nese tempo da posguerra, a ancha corrente migratoria da Galiza cara a América achicou, desincentivada por un novo Estado que naquel momento precisaba mão de obra para alimentar unha poboación empobrecida e pôr en marcha tamén o seu proxecto autárquico. Algúns tentaron marchar ao exilio, outros enfrontaron o exilio interior, moitos outros ficaron soterrados, enfurados en nome. A resistencia contra o fascismo organizouse en guerrillas apoiadas pola veciñanza. Tamén aí atopamos reciprocidade, saber común e portas abertas. E tras da Segunda Guerra Mundial, ata os anos 60, producirase unha última vaga migratoria cara a América, con Venezuela como principal país de acollida. Nos 60, logo volveremos sobre esta idea, o mercado internacional de traballo situará as principais necesidades en focos industriais europeos ou do propio territorio do Estado español. A necesidade de vender a forza de traballo en labores non agrarias, dado que a propia labranza non garantía a subsistencia, non eximía, por suposto, de ter que sacar adiante ese traballo agrario que, con frecuencia, cando eran as principais faenas, segar o trigo, facer o palleiro, mallar o trigo de centeos, follar o millo, poñer a recoller as patacas, matar o porco, carretar leña, podar ou vendimar vides onde as houbese, precisaban da axuda mutua, non? Dinos, de novo recollo as palabras dunha informante, o trigo tes que segalo cando está maduro, non é agora, non é como agora que van as máquinas. Antes había que segar co fouciño, onde o segabas deixábalo na terra. Non precisamos reconstruir o proceso da malla, que seguramente sexa coñecido para moitas das persoas que nos escoitan. Aló, como a malla era grande, que éramos moitos, dábase así no medio da malla pan e viño. E despois dábaselle de comer aos maquinistas e ao mellor aos que poñían o palleiro, que tiñan ese saber particular, especial, pero aos outros non lles dabas de comer porque aos outros xa lles ias pagar a obriga de vírenche eles a ti, porque había que ir ganar os obreiros, non? E tampouco o reparto era sempre igualitario, porque por veces por un home que tiña particulares habilidades debían ir traballar a outra malla, ao mellor unha muller e o seu rapaciño, non? O que o comunitario sexa desigual non o fai menos comunitario, non? O comunitario en sí non é sinónimo de igualitario. Por tanto, nunha economía agraria de renda, ou polo menos aínda en boa medida de renda, onde a inserción directa das actividades productivas nos mercados capitalistas era limitada e limitábase a unha minoritaria exportación de gado, a sobrevivencia das clases populares dependía en moi boa medida do traballo propio e do traballo en común, non? Poderíamos dicir, vinculando coa idea que mencionei hai
un pouquiño que a inserción crecente é dependente da produción e da reproducción das familias labregas nos mercados capitalistas, pasou fundamentalmente polo traballo. Quero dicir con isto que o que aportaron as clases populares da Galiza ao desenvolvemento capitalista ao longo do primeiro terzo do século XX ou mesmo ao longo do conxunto do século e parte do seguinte foi forza de traballo barata. Esa axuda mutua que erguía casas e acompañaba banquetes e enterros houbo mesmo de intensificarse a medida que a forza de traballo marchaba das aldeas e seguía sendo preciso segar o trigo cando estaba maduro. Con isto vou pasando á segunda etapa deste regime de excepción capitalista que poderíamos marcar xustamente por esta recomposición dos mercados de traballo que se vai dar nas décadas dos 50 e dos 60, que nos sitúa nunha etapa específica do desenvolvemento da ditadura, por canto a forza de traballo labrega pasa de ser a que abastece, a que dá de comer ou a que produce para alimentar a unha poboación empobrecida, pasa de ser iso a engordar os fluxos de man de obra gastable cara a zonas en vías de industrialización ou de crecemento do sector servizos. Esta nova corrente migratoria van a nutrir tanto as capas máis empobrecidas do campesiñado como tamén unha parte dos vellos ricos de antes que, como adiantábamos, van ir orientando aos seus descendentes a oficios prestixados en ambientes maiormente urbanos. Estamos situadas máis ou menos a mediados dos 50, nun momento no que o chamado mundo libre perdoa o fascismo propio do regime de excepción franquista polo seu encendido anticomunismo. Sábeno ben as guerrillas e o seu sustento. En 1953 asínanse uns pactos, os pactos de Madrid cos Estados Unidos, que permiten aos Estados Unidos ampliar a súa estrategia militar e industrial, entre outras cousas, co establecemento de bases militares no territorio do Estado español. Á vez, as axudas para o abasto da poboación, recórdase moito na memoria o leite que viña dos Estados Unidos, canalízanse en ocasións a través de doazóns, pero maiormente vía empréstitos con interese, o que tamén permite aos Estados Unidos colocar os seus excedentes agrícolas. Nese mesmo ano, 1953, asínase o concordato coa Santa Sé. En 1955, o Estado dictatorial accede ás Nacións Unidas. En 1958, a Organización para a Cooperación e o Desenvolvemento Económico. De maneira que pouco a pouco ese recoñecemento internacional vai sendo unha forma de lexitimar a ditadura e a súa permanencia. Moitas veces, desde historiografía agraria, acudimos a unhas palabras que son o título dunha conferencia e tamén dun escrito do entón ministro de Agricultura, Rafael Cavestany, que en 1955 de alguna forma condensaba a vocación da política agraria da época nesta sentencia de menos agricultores, mejor agricultura. Ese mesmo ano, 1955, de regreso dunha viaxe deste ministro aos Estados Unidos para coñecer o sistema de extensionismo estadounidense, creábase o Servicio de Extensión Agraria. Un pouquiño antes promulgárase a primeira lei de concentración parcelaria, que fronte á
redistribución do latifundio loitada e demandada polo movemento campesiño durante a Segunda República se centraba en propoñer algunhas mudanzas técnicas do minifundio, non? En realidade, a política agraria non se pode separar do conxunto da política económica que nesta etapa vai estar marcada polo Plan de Estabilización de 1959 que conleva unha redefinición do marco institucional orientado á liberalización e á estabilización da economía. E as políticas económicas dos vindeiros anos van estar moi influídas polas recomendacións de entidades directamente vinculadas aos Estados Unidos como o Banco Internacional de Reconstrucción e Desarrollo, que logo será o Banco Mundial. En 1962, justamente, aparece o coñecido como Informe do Banco Mundial, que ten unha sección dedicada á agricultura. E en 1965 realízase un segundo informe específico para o sector agrario, el desarrollo de la agricultura en España, asinado polo Banco Internacional de Reconstrucción e Desarrollo e a FAO, onde debuxan, digamos, o horizonte para a década seguinte, que nos seus termos era acadar unha agricultura máis racional e eficiente, apostando por medidas que rediseñasen as unidades de explotación, que aumentasen a productividade, que permitisen introducir novas técnicas, nova maquinaria, e que eran todas medidas cuxos protagonistas debían de ser, cito literalmente, agricultores con ánimo de progreso que exploten fincas de dimensiones convenientes, non? E que debían orientar a súa produción en función da evolución da oferta e da demanda e dos custos no mercado. Unha das orientacións que se estimaba máis prometedora no informe para a zona norte, na que se encadraba a Galiza, era justamente favorecer o cultivo forraxeiro e a especialización en gado de carne e de leite, así como afondar na orientación madeireira dos seus montes e tamén nas plantacións que tiñan xa un carácter privado. En coherencia con iso, e volvo a citar literalmente, la emigración rural continuada representa una magnífica oportunidad para elevar los ingresos de los agricultores. Además, puede esperarse que aquellos que dejen su profesión agrícola serán absorbidos por las necesidades de crecimiento de los sectores en expansión y, si es necesario, por la emigración. Hai un rexeitamento explícito a tomar calquera tipo de medida que poida mitigar ou amainar o impacto desta emigración querida e animada que se presenta como unha magnífica oportunidade para posibilitar o desenvolvemento de determinadas zonas, non? Porque se entende que o desenvolvemento pasa pola modernización e a modernización pasa por un sector labrego que se convirta en agricultor e que pase de involucrar a maioría da poboación a simplemente representar unha minoría de produtores especializados. Poderíamos decir que, en síntese, ou sendo un tanto esquemáticos, o horizonte que se lle debuxa á sociedade labrega do momento é ou migrar ou especializarse, non? E tornar nun empresario agrario. Como dicíamos antes, a crise de diversas economías do sur do continente americano dende os anos 60 primeiro moderou e logo fechou aquel grande ciclo da migración galega a América. Tamén nesa década dos 60 foron esmorecendo as migracións estacionais dos segadores galegos a Castela e a migración da forza de traballo pasará a orientarse aos principais focos industriais do Estado, Cataluña, Madrid, Euskadi, ou tamén da Europa occidental, caso de rexións da Suíza, da Francia, da Alemanha ou do Reino Unido, tamén, nalgúnha medida, cara ás áreas industrializadas ou en vías de industrialización da propia Galiza,
como, por exemplo, os territorios da Coruña e Vigo. Esa migración desde as áreas rurais vai ir agudizando a concentración poboacional nos eixos en vías de industrialización e en vías de desenvolvemento do sector servizos. A migración é un fenómeno moi complexo na que están involucrados unha chea de factores, pero a máis que unha vai afinando na escala, parece que máis se ve o peso do sentido dos mercados de traballo e tamén que aquelas persoas que teñen a posibilidade de desenvolver a súa vida no seu lugar de orixe ou preto del tenden a intentar facelo. Outro dos informantes ao que recorro con asiduidade contanos que cando chegou aquí Extensión Agraria, a primeira batida que tiñan era deixar de labrar trigo, en coherencia con esas orientacións que vimos de presentar. Facían charlas, poñían unha pizarra máis moderna ou menos moderna e decían canto producía un ferrado de terra a trigo e canto producía a erva tendo vacas. A diferenza era moito máis rendible a erva ca o trigo, pero a xente acababa de vir unha fame que grazas ao trigo viviu e a erva aínda non lle enseñaran a comela, entendes? Pero o mesmo informante segue e explícame. Quen fixo o cambio? Pois un ano viñeron os montañeses segar o trigo e aínda se levaran o trigo todo non chegaría para pagarlles. Estábamos acostumados a que viñeran polas ánimas. Pensa o que é segar unha finca cun fouciño para segarlle rendemento un home. Aquilo valeu máis que unha charla de extensión agraria. Tamén influiu que empezou a valer o leite. É posible que moitos destes montañeses, que eran a forza de traballo necesaria para facer todas estas labores máis intensas e que eran moi intensivas en traballo, foran os que nutrisen, entre outros, esas enormes vagas migratorias do momento. Cada vez era máis necesario ter cartos para vivir e a súa disponibilidade era moi escasa naquela economía do pan. O informante tamén fala de empezar a valer o leite. Cando empezou a valer o leite é un fito tamén organizador na memoria. Para moitas familias, a maneira de acadar algo de diñeiro a cambio do seu traballo e cuns medios de produción que aínda estaban parcialmente nas súas maus, era xustamente vender unha parte do leite para obter un certo líquido e poder adquirir algúns produtos no mercado e solventar algunhas obrigas. Nesa orientación que foi maioritaria cara a produción de leite, a maioría das casas foron xuntando unha, dúas, tres vacas de traballo, que eran as que tiñan, que daban algún xato, e unha, dúas, tres vacas de leite, segundo se podía. Nalgún caso renunciábase á cría de xatos, en xeral non. Segundo o Censo Agrario de 1972, preto de 2/3 das explotacións da Galiza tiñan gado. 2/3. Deses 2/3, 3/4 non pasaban das 5 vacas. Non era o modelo ideal para os planificadores do Banco Mundial. É dicir, nos 70, a inmensa maioría da xente que tiña vacas, máis ou menos de media, tiña alrededor de 5. Case ningunha das explotacións daquela época pasaba de 10. Anos 72. Indo un pouquiño máis para atrás, na memoria do Goberno Civil de Lugo de 1960, que é un documento no que as delegacións de goberno facían un balance de cada ano nos diferentes aspectos que compoñían, digamos, a realidade da provincia. Escribíase nese documento, 1960. El agricultor lucense concibe la economía agraria como una autarquía.
se resiste a comprar productos alimenticios para el propio consumo. Se esfuerza en obtener carne, cereales, patatas, productos de huerta, incluso vino, si la tierra lo permite. Esa actitud es totalmente irracional desde el punto de vista económico y del régimen de cultivos. Estudios realizados sobre la patata indican que el cultivo de la misma en esta provincia es notoriamente antieconómico. Lo mismo sucede con el cultivo de los cereales, antieconómico y además agotador para el hombre y para el ganado. Sometido el ganado a un desmesurado esfuerzo al servicio de unos cultivos irracionales, no es posible esperar que haya una raza selecta de ganado productor de carne y leche, productos a los que debería orientarse casi exclusivamente la agricultura lucense, toda vez que su precio de mercado permite adquirir el pan y las patatas a precios más económicos que los de la propia producción. En 1962, nas memorias de Goberno Civil, advirten que se mantén esa tendencia, dáse conta dunha lixeira variación porque hai un aumento da demanda de carne, peixe e froita, mas trátase dun cambio restringido ao ámbito urbano. La dieta alimenticia tiende a mejorar y se experimenta una mayor demanda de carnes, pescados y frutas a expensas de la dieta tradicional a base de cocido, cerdo, patatas y pan. Este cambio se refiere naturalmente a la capital y centros urbanos y no afecta a la población rural. A mediados dos 60 apúntase unha novidade que é o auxe dos produtos conxelados, anteriormente acollidos con moita reserva. También aparecieron en el comercio frutas tropicales, hasta ahora desconocidas, y aumentaron en consumo, además de otras frutas tales como naranjas y plátanos, artículos cuyo uso estaba reservado a las familias más acomodadas, como el café, azúcar, pastas finas, etc. En xeral, consultando todas as memorias dos anos 60 e 70, reitérase un aumento gradual de consumo de produtos como as froitas, que, como se apuntaba aquí, eran unha golosina das casas ricas, pero tamén se mantén a idea dun claro diferencial de hábitos e ritmos de consumo no espazo rural e no espazo urbano. Segundo distintos estudos antropolóxicos, ao longo desas décadas dos 60, 70 e tamén 80, vanse abrindo novas posibilidades de consumo, empezan a pasar os furgóns e cómprase o peixe, poden matarse os polos e guardarse no conxelador, vai habendo algo máis de disponibilidade de líquido, por iso a tortilla e máis a carne se comen con máis frecuencia que antes, pero tamén os estudos antropolóxicos adoitan insistir nesta distinción entre o ámbito urbano e o ámbito rural. Esta mudanza económica e social que necesita este proxecto modernizador, que non é nada excepcional, senón a pauta propia do capitalismo do momento, necesita dun acompañamento cultural, dunha mudanza cultural, dun transformar as cabezas. De alguna forma, aquel mundo rural empobrecido da posguerra debe ser urbanizado en todos os sentidos da palabra. En este sentido, podemos achegarnos a esa mudanza cultural desde moitos ángulos diferentes. A lingua é unha fiestra moi elocuente. Sobre a lingua da aldea proxéctase o prexuizo civilizatorio, non é a lingua dos pobres, dos que non teñen, dos que non saben. A escola darlle as costas a ese mundo e a súa fala. Pero tamén o alimento é cultura e vai converterse ou vai permanecer sendo unha forma de distingo na súa varianza. Podemos pensar isto así máis despaciño no tempo de conversa.
E imos xa entrando na terceira e última grande etapa deste longo proceso de transformación que non cesa. Nos últimos anos de ditadura e durante o proceso de cambio de réxime, poderíamos dicir que volvemos a observar unha modificación da forza de traballo labrega ou tal vez xa do sector agrario na economía estatal. Se na fase desenvolvimentista achegara fundamentalmente mão de obra para industria e servicios, o seu papel pouco a pouco vai ir virando en fornecedora de factores de produción para a industria agroalimentaria e consumidora de produtos industriais. Perdón. Esta mudanza en parte tamén vai estar relacionada coas consecuencias do propio éxodo, tamén coa progresiva desagrarización do mundo rural, polo momento ou até esa etapa aínda relativa, e tamén coas consecuencias da crise de 1973 que paraliza a corrente migratoria. En áreas de minifundio como é a galega, o éxodo acompañara con frecuencia procesos de abandono das explotacións, pero tamén procesos de mantemento temporal e combinado con actividades asalariadas, e foran minoría, a pesar desas proxeccións institucionais, as que emprenderan o camiño da especialización. Unha especialización productiva, no caso das que avanzaran nesa liña, que se asentara nuns prezos á alza de determinados produtos agrarios, como, por exemplo, o leite, e tamén se asentara na posibilidade de importar a bo prezo a alimentación para o gado, non? Porque era unha especialización moi dependente de ter alimento para o gado importado. A crise económica dos 70 fará peculiarmente visible a fragilidade da sobrevivencia do pequeno campesiñado e tamén a fragilidade dese modelo de especialización. Van subir os prezos dos combustibles, tamén os produtos para a alimentación animal, incrementase a inflación e faise cada vez máis difícil facer fronte a un endebedamento que exixira aquel proceso de especialización. A vía de medrar incrementando a produción fica tamén cuestionada, máis aínda cando se saturan certos mercados, e iso dá lugar a que baixen os prezos dos produtos. Esta combinación de elementos vai dar nunha crise sostida de rendas para os agricultores. Por iso, as políticas agrarias desta etapa, a cuxa organización xa entrando no período posterior á ditadura se van incorporar as organizacións agrarias, van tratar de propoñer medidas paliativas de control de precios ou de regulación de mercados, sen que iso implique necesariamente un cambio estrutural de modelo. Os 80, a década dos 80, é tamén a década da chamada reconversión industrial ou da destrucción ou do desmantelamento do tecido de moitos sectores productivos, de aumento do desemprego, e ese aumento do desemprego e esa migración de retorno é acollida moitas veces e é sostida polo que queda daquela labranza de policultivo e pluriactividade que sigue aínda a día de hoxe alimentando a poboación en moi boa medida. E aínda así esa crise, como digo, non vai dar nun cambio de tendencia ou nun cambio de modelo, senón que, ao contrario, nesa tendencia de modernización, de especialización, de cada vez menos e máis profesionalizados, vai afondarse e intensificarse moi claramente pola vía dos diferentes axustes que vai impor ao sector agrario a futura adhesión do Estado español á Comunidade Económica Europea. Tamén esta década dos 80 será unha década marcada polas transformacións que se van producir na organización do traballo, do modelo fordista que se caracterizaba por unha produción industrial masiva e estandarizada,
que acompañara a construción dunha sociedade de consumo nalgúns contextos accidentais, outros especializáranse en fornecer mão de obra barata para nutrir eses fluxos de traballadores, entra en crise. En un contexto de crecente mundialización dos capitais e de concentración do capital financeiro, vanse aplicar novos modelos como o just-in-time xaponés na procura da chamada flexibilización laboral. Para reducir os custos de produción, executáronse dúas estrategias principais: relocalizar as actividades que precisaban de moita mão de obra nos chamados países do terceiro mundo e asignar tamén estas actividades á forza de traballo, moitas veces das mulleres, nas zonas periféricas do tido por primeiro. Este sistema agrario de policultivo e de gandeiría que sostivera ou fora horizonte das crianzas da preguerra e da posguerra vai ver achicadas as súas posibilidades de seguir sendo cada vez máis. De alguna forma, eses sistemas de reciprocidade comunitaria que sosteñen aínda a organización produtiva tamén se ven transformados polas consecuencias da migración forzada, da especialización produtiva e tamén das novas formas de organización social do traballo. Moitas veces os traballos comunitarios vanse concentrar nas fins de semana, con frecuencia as diferentes tendencias migratorias implican a feminización das axudas. De novo, outra vez, novas formas de sobreexplotación do traballo feminino, do traballo de crianzas e maiores. A reciprocidade permanece porque pode cubrir necesidades da casa a base de traballo cun elevado grau de autosubsistencia. Tamén se renova creativamente porque mesmo entre explotacións con gado con moi diferentes graus de especialización se establecen relacións de cooperación para aminorar no posible unha crecente dependencia do mercado. Poderíamos decir que a reciprocidade de alguna forma paga os custos da inserción dependente na industria e nos servizos, amortigua os seus efectos e á vez transfórmase ao momento de vincular distintas formas de organizar o traballo que se relacionan de maneira desigual. Como dicíamos antes, para modernizar é necesario cambiar, transformar, converter noutra cousa aquela outredade campesiña. Pero non hai historia sen conflito, non? Nós non somos empresarios, fora a cota empresarial, pode ser tamén a síntese da dialéctica que explica a dinámica histórica, non? Porque contra as distintas políticas que vimos comentando, contra as distintas formas en que se concretaba na vida das persoas este avance dunha forma específica de estar no mundo, organizouse colectivamente unha resistencia que tomou diferentes formas contra un réxime impositivo abusivo que entendía o campesiñado galego como un empresario, tamén contra o espolio enerxético concretado en múltiples proxectos de industrias contaminantes, de proxectos extractivistas. Se foron organizando movementos colectivos, non? Dicíamos antes que, ademais da especialización leiteira, outro dos horizontes para o territorio galego era tornar viveiro para a industria celulosa, cando aquelas masas forestais desafiadas por bocados de cabras despistadas xa tiñan medrado, moitas foron nutrindo, algunhas foron nutrindo pequenos aserradoiros espallados polas aldeas, pero moitas outras irán alimentando crecentemente unha industria doutra natureza. Na Galiza, a primeira fábrica de celulosa sitúase aquí na ría de Pontevedra. A Empresa Nacional de Celulosas de Pontevedra constitúese en 1959, pero vai haber toda unha chea de proxectos de celulosas ao longo e ancho
territorio que van contar tamén con... xa enseguida acabo. Con unha oposición organizada. Grazas á cal, moitas delas non chegaron a construírse, como por agora, felizmente, acaba de acontecer con ese macroproxecto de saqueo de Altri. Tamén esa resistencia sostida contra a expropiación do monte comunal vai dar no recoñecemento da Lei de Montes Veciñais en Mancomún en 1968, que demandará a organización tamén para lograr a recuperación efectiva por parte das comunidades. Todas estas loitas teñen un florecemento particular nese tempo de cambio de réxime, nos anos 76, 77. Este movemento popular labrego vai estar organizado por un sindicalismo campesiño que se declara antiimperialista, anticolonial, anticapitalista. E esa loita organizada e solidaria ten tamén moita relevancia para o que aquí nos ocupa, porque aquela fame que coloniza a memoria da posguerra e que esa memoria recoñece moi fina e atinadamente, profundamente desigual, fora tempo andando vestida de atraso, non? Pero en realidade a fame non era atraso, nin sequera o atraso era atraso, senón que tratábase de dependencia, non era causa, senón consecuencia dun espolio colonial que era necesario tamén recoñecer, desvelar ou desocultar. De maneira que a loita organizada contra todas estas formas de espolio vai contribuir tamén a darlle unha nova comprensión a este proceso de mudanza. Escribía en 1978 o profesor López Suevos unha obra, Capitalismo periférico, simbiose e sobreexplotación, que no propio título condensa preguntas pertinentes para caracterizar e comprender a forma de inserirse a Galiza rural nestes avatares do noso modo de habitar o mundo. Un modo que se nos presenta como natural, pero que a vida dunha avoa revela indubitablemente como histórico. Revela con V e revela con B porque nas avoas ou nas clases populares, como explicaba Edward Palmer Thompson, un historiador moi admirado por moitas de nós en costumes en común, nas clases populares hai diferencia porque realmente é necesario sobrevivir, e tamén hai rebeldía. Un historiador que nos ensinou e nos explicou os sentidos dos motíns do pan, dos motíns de subsistencia, que son unha das formas principais de organizarse a resistencia popular históricamente e que deixan ver unha economía moral da multitude, que é unha forma, un sentido común contra o lucro abusivo, contra ese novo sentido capitalista que se vai ir construindo históricamente polo dereito ao común e á vida. No rural galego dos 80 seguen predominando, a pesar de todo, as pequenas explotacións familiares que conforman unha rede densa, inadecuada ás exixencias do mercado, pero moi preparada para afrontar as secuelas das súas crises. Inadecuadas para o lucro, pero preparadas para soster a vida. Na medida que vayan diminuindo a xente para traballar, aumentando a disponibilidade de fertilizantes artificiais, incrementando a especialización productiva, vaise ir dispoñendo de maior parte do espazo a monte para prados ou piñeirais e abandonando de maneira progresiva a realización de prácticas comunitarias como arrozos, o apacentamento de animais ou a recollida de molime. Desde os 90, o eucalipto vai deixando de ser a árbore exótica da casa dos ricos para ir colonizando terras que antes foran prados que antes deran pan. Así é todo, nun estudo publicado pola Xunta de Galiza respecto dos hábitos de consumo en Galiza en 1983, afirmábase que máis do 90% da poboación galega
apenas compra preparados de carne en lata ou congelados, xeados ou alimentos infantis preparados. O autoconsumo de legumes chega aos 70% nos concellos menores de 2.000 habitantes. Os produtos que máis se compran eran aceite, pan, azucre, peixes, carnes, cafés, produtos lácteos. E de novo, insístese en que o indicador rural urbano marca unha diferencia notable, aínda que tamén o nivel de ingresos e a idade indican certas diferenzas. Esta cuestión do rural e do urbano é unha dualidade que permite ordenar diferencias e distinguir pautas. Son dúas nocións, a do rural e do urbano, que históricamente estiveron cheas de sentidos diferentes e que foron sentidas e experimentadas de maneira clara polas propias persoas, pero a pesar de que cando se van seguindo as pautas de consumo este é un marcador persistente, quería concluir con unha idea final, que é que todo este proceso de cambio non se trata do rural e do urbano, nin se trata das diferencias entre o rural e o urbano, ou polo menos non se trata só diso, se acaso trataríase do que a través diso somos capaces de ver, non? Tal vez o que podamos ver é como vai mudando unha forma de organizar o traballo, de organizar a vida, como vai mudando a desigualdade, como se intensifica ou muda ou se desmantela ou se recompón o comunitario, non? Dende a nosa realidade galega é moi fácil recoñecerse na evocación do rural como un tempo de nostalgia do pasado. É moi fácil identificar a cidade como un proxecto de futuro, non? Mais aínda se nos situamos nesas décadas dos 70 e dos 80. Pero o que nese uso dual se perde é justamente a análise histórica do sentido do vínculo e do contraste entre estas dúas ideas. Explícanos Raymond Williams, que ten unha obra así titulada O campo e a cidade, que podemos irnos movendo, oscilar entre estas dúas imaxes e nesa oscilación non comprender nada do miolo ou do molo do asunto, non? E o miolo é justamente, como dicíamos antes, ou podémoslo pensar, o proceso polo que se torna natural ou normal algo que é histórico, o proceso polo que interiorizamos formas de vida, formas de organización e de relación social, de modo tal que non hai lugar ou non queda sitio para pensar outras que foron ou outras que poderían ser. Por iso é importante pensar históricamente, non? Vivimos nun mundo, en palabras de novo de Raymond Williams, no que o modo de produción e as relacións sociais dominantes inculcan determinados modos de percepción e de acción, modos de usar e de consumir no canto de recoñecer e de compartir cos outros. Entón, eu creo que remato aquí, agardando ter aberto algunha cuestión para a reflexión nun tema que, igual que o alimento, nos convoca e nos atravesa a todos, e agradecendo pois a vosa escoita. Moi obrigada. Vale, pois podemos ir comezando coa rolda de preguntas. Hai un micro por aí. Telo vos, Paula? Teño eu. Vale, tenno a Ianso. Entón, quen queira facerlle unha pregunta a Alba, que erga man, pasámoslle. Boas tardes. Mira, sería correcto decir que gracias a democratización da proteína ou do acceso á proteína que houve en Galicia a partir dos 60, que a instalación de granxas de ovos, de polo, de porcos e lácteos, empezouse a ter en conta unha filosofía de, primeiro, vamos manternos nos ben,
e despois vamos exportar alimentos. Influiu algo na filosofía da gastronomía, da alimentación galega, a instalación destas industrias de acceso á carne de polo, de porcos, ovos, lácteos. Dices na alimentación das familias, digamos. Sí, vamos a ver, unha cousa é pensar no ambiente rural, que todo o mundo tiña máis ou menos acceso á alimentación, á proteína, a grasas, a hidratos de carbono. E outra cousa no ambiente urbano, que ninguén tiña nada. A non ser en Vigo en épocas que nas terrazas tiñan galiñas para criar. Pero a nivel urbano, gracias a que empezaron a instalarse en Galicia primeiro empresas de piensos, que eran americanas, holandesas e francesas. Despois unha chea de granxas de ovos, de galiñas poñedoras únicamente, de granxas para engorde de polo, de porcos e logo as fábricas do leite con todos os lácteos. Entonces, todo ese acceso á alimentación, un acceso máis ou menos democrático, que todo o mundo a un precio razonable tiña acceso a esa proteína. Iso influeu en algo nos seguintes, aparte do aspecto xenético, si melloramos físicamente gracias á alimentación. Pero cambiou a filosofía en algo a partir de aí en Galicia. Pódese dicir que ahora, gracias a eso, temos unha filosofía de xa que nós temos todo o acceso á alimentación que necesitamos, vamos a innovar, vamos a empezar a exportar alimentación ou a crear aquí, a ter unha boa alimentación como atractivo turístico. Pódese dicir, é incorrecto pensar que unha cousa leva a outra? Pois moitas gracias pola pregunta. Non che vou saber respondela, porque non teño o dato nin o coñecemento para poder abordar esa cuestión que formulas sobre como debeu influir o maior acceso ao consumo de determinados produtos, tendo en conta ese elemento tan importante que é o prezo. Así que remitiría a resposta a quen poida ter indagado nestas cuestións máis fondamente. Non me atrevo a decir algo que poida ser desatinado. Só apuntaría en relación a esa diferenza que establecías entre o mundo urbano e o mundo rural, que tal vez podamos matizar esa afirmación de que o mundo rural está ben alimentado ou está mantido na medida en que non deixa de estar atravesado por desigualdades bastante notorias e habería que ver en que medida está ben alimentado, non? Por exemplo, un dos elementos fundamentais que se ten sinalado como alimentación básica de moitas casas do rural galego é o caldo, que con frecuencia se facía a base de auga, se houbese quen tivese un pouquiño de repolo ou quen tivese no tempo algo de grelos ou quen non tuvese nin unha cousa nin a outra porque non tocaba ou porque non había algunha berciña das máis noviñas que se escollía, é un pouquiño de pingo. Ese era o caldo que se facía en moitas das casas, pero había algunhas que podían darlle moita máis sustancia ao caldo, a incorporarlle carne, a incorporarlle outro tipo de nutrientes, e había outras que estirarían a gota de pingo pola semana enteira. Entón, apenas faría ese apunte, pero quédome con esa reflexión e esas preguntas que non se sabería moi ben como responder, a verdade. Nin tampouco os ovos. Os ovos no rural
non era infrecuente ter algunha galiña, non había en modo algunha abundancia de ovos, o ovo era un ben tamén moi prezado, non? Tamén casi un tesouro, que xuntado con azúcar era a maior golosina, o consumo de carne en xeral era excepcional, o consumo de peixe relativo nalgúnha zona, o consumo de legumes moi escaso, a variedade de verduras moi escasa, o acceso á froita moi escaso, non? Pero, bueno, aí me quedo para non dicirche ningunha inexactitude. Grazas igualmente pola pregunta moi interesante. Boas tardes. Gustoume moito o seu estudio porque poucas veces se ve algo así tan cercano. Mira, vou preguntar algo que ao mellor non está dentro do período que tú estudiaches, pero é o seguinte. Bueno, hai zonas, por exemplo, como a Mariña que a mencionaches, en donde a agricultura xa non existe. Pero zonas como pode ser a Terrachá ou Lalín, que quedan explotacións gandeiras, eu observo unha cousa, sei de 2 ou 3 ou 4 xa explotacións que quedáronse ali homes que agora teñen 60 e pico de anos e que lograron ter 60, 70 ou 100 vacas ou cerca delas e vivir deso. Pero os fillos non se quedan tampouco con estas explotacións que nos parecían razonables. Tamén as deixan. O que eu observei que pode ser que non seña tan genérico como para facerlle caso. Como vexo que tú estás metida nestes temas, pregúntoche se tes ideas sobre isto. Que vai ser do futuro de Galicia na agricultura? Que é o leite ahora mismo, pero que pouco queda. Gracias. Pois moitas grazas pola pregunta, que é unha pregunta grande. Bueno, eu máis ou menos trato de como diría eu, asentar algunha certeza ou algunha idea desta longa época que fomos percorrendo sen unha certeza ou unha verdade ni moito menos contundente, menos para o futuro. Pero supoño que o futuro será o que queiramos que sexa dentro das condicións que teñamos, non? Decía a persoa que acaba de intervir que xa non queda agricultura na Mariña, queda na Terrachá ou Lalín, referíndose a esas explotacións de gado leiteiro que son un resultado moi recente dun proceso histórico de onte pola mañá, polo cal unha parte dese tecido productivo de policultivo e pluriactividade tivo que especializarse para seguir sobrevivindo, para seguir sostendo a economía das familias. Pero que é unha agricultura produto de un proceso moi recente, non? Que se foi asentando dos anos 60, 70, e que, como ben decía a persoa que preguntou, un podía vivir con 7, 8 vacas axudándose de algunha outra actividade nos 70, coa entrada no mercado común, iso era unha clara ineficiencia que había que axustar, superar, eliminar, cada vez son máis necesarias máis vacas para poder seguir sendo rendible, non? Nese tipo de modelo, no que nunca se chega. Se eliminaron e se eliminan cada día, non recordo agora a cifra, pero miles xa non se poden eliminar porque miles xa casi non son as que quedan, non? Entón, eu diría en relación coa súa consulta que non hai un futuro
predeterminado, como tampouco o que aconteceu era necesariamente o que tiña que acontecer. Porque non todo aconteceu da mesma maneira en todos os lugares, por exemplo, non? É que con frecuencia se apela ou se nos pon en riba da mesa este desafío, non sei se desafío é a palabra adecuada, cuestión problemática de que a xente moza non quere traballar ou teñense recentemente feito xornadas específicas para abordar o relevo xeracional. E eu simplemente poñería como unha certa, como diría eu, un certo coidado en situar o problema na xente moza que non quere quedar no rural ou que non quere traballar ou que non quere ter fillos, porque eu creo que iso despraza ou desenfoca o cerne da cuestión. Pero case sempre se nos presenta desa maneira, non? De maneira intencionada. Porque é moito máis fácil colocar as presuntas culpas ou responsabilidades na xente moza, ou nas mulleres, ou nos migrantes, que nas causas que explican por que se desmantela un sector productivo, ou por que non se fomentan determinadas actividades económicas, por que se opta por un tipo de modelo, instalación, mina, uso do territorio forestal en lugar de outros. Eso todo son decisións que se toman, non? E igual nos resulta máis construtivo e comprensivo pensar nas decisións políticas e no tipo de sistema socioeconómico e nos seus momentos e nas súas necesidades que distraernos co que con frecuencia nos queren desenfocar sobre o problema é a persoa que ven, o problema é o mozo que non quere traballar, o problema é a muller que non quere parir, que son formas de, creo eu, desenfocar a cuestión para non permitirnos comprender cuestións que son moi complexas, non? Como aquí se apunta. Eu falei de dúas vagas migratorias ao longo da exposición. Unha primeira grande vaga migratoria que marca a historia da Galiza, que é a que levou a... Agora non recordo se foron alrededor de 2 millóns de persoas entre finais do XIX e principios do século XX ao sur do continente americano, unha segunda vaga enorme que levou a dúcias de miles de persoas á migración europea e de outras rexións dos territorios do Estado español, pero houve unha terceira vaga migratoria enorme de xente moza moi nova que marchou nos anos 2000, alrededor dos 2000, un pouco antes, un pouco despois dos anos 2010. Non quero errar, pero creo que se pode falar de alrededor de 400.000 persoas, que é unha auténtica, unha cantidade estremecedora para a cantidade que somos como país aquí, que era xente moza que constituiu un novo fluxo de traballadores para outros territorios e que tal vez podería ter desenvolvido a súa vida aquí se houvese formas de facelo que as podería ter habido, non? E logo, a súa pregunta tamén me fai pensar en que estamos vivindo novas realidades que necesitamos pensar, non? Parece case insólito, pero a agricultura do país, que é unha agricultura de moi pequeniñas explotacións, a pesar dos procesos de concentración parcelaria, seguimos tendo unha terra dispersa de minifundio, onde xustamente o acceso á terra é unha cuestión que deben abordar sobre todo as explotacións de leite, que necesitan acceder a moita terra. Siguen funcionando, de feito, acordos orais, informais, entre persoas e veciños que deixan espazos, prados. Para nese contexto están sucedendo cousas que tal vez nós non podíamos imaginar para unha agricultura como a nosa, como cada vez máis traballadores migrantes que veñen traballar a explotacións cada vez máis grandes, forza de traballo que ven de países de África ou de países que están sufrindo determinadas crises, traballar aquí en condicións precarias, por non dicir
de semiescravitude, denuncias sobre estas novas situacións de explotación aquí, proxectos de invernadoiros que evocan esa agroindustria do levante de plástico onde sistemáticamente se usa mão de obra feminina escravizada. Esta nova agricultura do capitalismo actual require que pensemos estas novas formas de explotación que é este tipo de agricultura que está emerxendo nos nosos días. E ao mesmo tempo estamos vendo proxectos de agricultura ecolóxica, de xente que trata de facer as cousas de outra maneira, poñendo en valor xustamente aquilo que se fai sen fitosanitarios, con prácticas sustentables, que eran máis ou menos o que facían aquelas persoas sometidas ao estigma e ao desprezo do que era ser de aldea, o que cheira, o que non sabe, que unha vez destruído ou quase destruído é como rehabilitado, bueno, pois si tiña sentido, non? Entón, aí están as contradicións dun problema que é, bueno, que ten moitas aristas, pero como as que acaba de sinalar o compañeiro na súa intervención. Así que como vai o futuro? Non pinta moi luminoso, pero dependerá do que podamos facer dentro do que nos deixen, non sei, organizadamente. Pero, bueno, seguro que hai moitas opinións ao respecto que podemos compartir. Mentres ides pensando unha pregunta, eu teño unha. Deixaches ou trazaches a idea das resistencias a esta transformacións, e creo que hai dous elementos fundamentais que son clave en todo este proceso. Un é o leite, que o trazaches neste paso do pan ahogando coa erva e o leite, e finalmente con esa industria madereira. Pero eu creo que hai outro que é transversal a todo este proceso, que é o lume. Poderías desenvolvernos un pouco como o lume evoluciona da man de todo este proceso de transformación e os seus usos? Ben, pois, bueno, gracias pola pregunta, que volve a ser, todas son preguntas pois súa dificultade, e hai estudos específicos do lume, do monte, que seguramente poderían resolver con máis soltura, pero a primeira cousa que se me ven á cabeza ao escoitar a tua pregunta é que un dos elementos que se ten sinalado para comprender a cuestión do lume non é o único, porque de novo é un problema que está atravesado de múltiples factores que o condicionan, é que vivimos nun país que está históricamente intensamente humanizado, non hai cachiño de terra, de prado ou de monte, e acabo de mencionar a tríada que organiza a agricultura de policultivo, a terra para labrar, o pan, o millo, o maíz, o centeo máis no monte, os nabos, as patacas, non moito máis, un pouco de fabas polo medio para poñer no caldo, o prado para alimentar as vacas, poucas de traballo que daban un xato, e o monte que era o que sostiña todo o sistema, porque fornecía dese elemento básico para alimentar as terras, que era o toxo que se criaba e se facía cama das vacas, que pisando e amolecendo facían un esterco de altísima calidade para que puderan sair adiante os cultivos. Ademais de ser espazo de pastoreo, lugar para facer as rozas e labrar o centeo, porque se necesitaban todos os espazos e non chegaba, ou, habendo algún árbol, pois aquel lugar onde se iba buscar que viga vamos usar para construir esta casiña, non? Entón, todo o espazo tiña nome, todo o espazo era traballado, coidado, estaba humanizado. Probablemente as rozas eran de alguma forma incendios controlados pola comunidade, que se establecían
con certo, bueno, sabendo con canto tempo de repouso, cando o territorio está masivamente reforestado, se perde, digamos, o control sobre o seu uso ou hai espazos abandonados, é máis fácil a priori que aconteza esta situación de incendios que vimos sufrindo, sobre todo, digamos, eu diría que hai unha correlación entre esta transformación do mundo rural e que de alguna forma os incendios non deixan de ser unha das consecuencias dese proceso, non? Logo habería outros elementos, non? A quen lle interesa que haxa determinados espazos que perdan valor porque acontecen determinadas coincidencias, pero en xeral eu creo que vale a pena pensar os incendios en relación con esta mudanza que podemos deixar a palabra mudanza así, podemos falar dun cambio e xa está, ou podemos usar outro sinónimo, transformación, pero que tal vez se lle queremos dar máis contido, eu diría que se trata xustamente de como se intensifica a inserción da economía campesiña no sistema de mercado, no sistema capitalista, nas súas diferentes fases e momentos, non? E, bueno, agora mesmo vivimos un tempo no que boa parte do territorio, no canto de ser un territorio traballado, cultivado, humanizado, un espazo reforestado para un determinado tipo de usos, non? Entre outros. Non sei se isto é suficiente como resposta, igual podes engadir tú algunha cousa, Ismael, sobre particular, que é un tema tamén complexo dos incendios, non? É inaudito para calquera das persoas, con calquera persoa de certa idade, é inaudito pensar ter un eucalipto á porta das casas, non? Iso sí é algo irracional, pero este proceso tamén ten que ver con choques de racionalidades, non? Porque a racionalidade non é unha. Dende determinado punto de vista completamente irracional estar rodeados e ter eucaliptos á porta das casas. Entre outras cousas porque logo se arden tamén as casas, pero antes diso porque que sentido ten ter unha terra fértil que daba pan, que daba comida, con plantada de eucaliptos, non? Pero vale a pena entón pensar os diferentes sentidos, culturas, coñecementos en tensión, porque este proceso moitas veces, de novo vinculase coa pregunta anterior, se nos ten presentado como natural, como irremediable, como que é o sentido das cousas, é o que ten que ser. Esa foi a sensación que me motivou a min a empezar a traballar isto, non? É así porque ten que ser, porque é así en todos os lados, non hai outro remedio. Sempre hai outro remedio, non? Porque esa idea da naturalización das cousas vai en contra de calquera perspectiva histórica, non? Entón, por iso tamén é moi necesario sempre recordar as resistencias que en parte fan que as cousas non señan necesariamente como se supoñía que algúns contaban que fosen. Antes e agora tamén. Que máis? Bueno, pois se non tedes máis preguntas, podemos deixalo por aquí. Nada, moitas grazas a todos por vir e a Alba en particular pola ponencia. Moitas grazas a todos.